A campaña da sardiña dará comezo o vindeiro día 4 de abril. Desde a Cerga solicitaban este adianto debido á falta de produto no mar. Finalmente a frota do cerco galego poderá acudir á campaña da sardiña antes do previsto. A resolución dos últimos días anuncia que os barcos poderán sair a faenar a partir do vindeiro 4 de abril. Así, deste xeito, os traballadores poderán traballar nos tempos difíciles que corren. Desde a Cerga reclamaban o inicio da campaña incluso en marzo, argumentando que estaban os caladoiros baleiros. Bueno, nós a apertura da sardiña pedímola, a Cerga xa estábamos traballando para abrila en marzo. Mira, nós temos unha flota pequena en Vigo, en Cambados, en Ribeira, en todo o que agora non ten onde ir. Hasta ahora, o caladero dos Xurelos esquilmámoslo, deixouse esquilmar totalmente. E resulta que agora o único que queda no mar son sardiñas. E nós deixamos, a esta xente, hai que abrirlle en marzo, a ver se somos capaces de abrir en marzo para que os homes podan vivir. Bueno, pois, en abril, nós queríamos en marzo, en abril, bueno, pois, nós estamos contentos que veña agora para abril, porque esta flota non leva 6 meses amarrada no muelle. Non ten onde ir, porque os barcos grandes agora marchan para lá e máis ou menos vas vivindo. Pero esta flota é o único que hai no mar, son sardiñas. Bueno, pois que lle dean, e que lle deixen ir ao mar. Así mesmo serán 1.500 kilos para cada embarcación, dado o tamaño das existentes na zona, algo que non contenta a Cerga. Poñen que moito non é, porque tamén son 1.500 kilos, porque todos os barcos que quedan por aquí teñen menos de 9 homes. Pero bueno, se vai a €1, pois son 1.500 euros diarios, e un home polo menos leva 300 euros á semana para a casa. E o armador irá pagando as deudas, senón este é un desastre. Desde a entidade tamén consideran que os cupos para España e Portugal son moi limitados. O que tiñan era que levantar un pouco máis, estamos pedindo máis cupos de sardiña, porque, por exemplo, agora tal como ven, veñen as mesmas 41 ou 42 mil toneladas entre España e Portugal. Pero iso non é nada. Aquí o que hai que poñer os cupos como estes que lle poñen, pero poñerlle un pouquinho máis, porque un barco pequeno, por exemplo, con estes cupos, ao mellor se vai a €1 ou así, pero é que un barco dos nosos non. Porque, 7.000 de seguridade social cada mes. Botas de gasoi, botas aquí, botas ali. E un home xa non leva 300 euros pacas. Pero un home non ten direito a levar 300 ou 400 euros pacas, que traballa 17 horas diarias. Bueno, pero está así montado o tinglado. Para cada embarcación, a Cerga considera que o óptimo serían 2.000 kilos, aínda que tamén asumen que o importante é que xa comezará a campaña en breves. Nós desde a Cerga non reclamábamos, nós reclamábamos era que lle puxeran 2.000 kilos a esta xente que está aquí. Bueno, pois poñen 1.500, bueno, pois tampouco non vamos agora a andar. O importante foi que se lle abreu, ou que se lle vai abrir o 4 de abril, e que podan os homes defenderse, que é o que queremos todos. O que vamos a pedir, é o que estamos pedindo desde a Cerga, é que cando se acaba a cota daqui que temos para o Cantábrico e Noroeste, queremos que toda a sardiña que se compre, que síganos, pero cos mesmos cupos, que non vai a pasar como este ano pasado, porque se están tirando sardiñas por agarrar despois vía libre. O que ten cartas vai ali, compra 20 toneladas, compra 30, e se lle dan a €1, e se lle dan a 0,50, pois danlle igual. Bueno, pois nós o que se lle vai pedir á administración, que se lle vai pedir, que non se lle pideu, pero vai se lle pedir, de que temos que seguir cos cupos tal como están agora, na legislación, na orden que votaron, igual. Senón, isto vai ser un desastre. Dentro de 2 días, quedamos outra vez en sardiñas. Non son as datas habituais para a campaña da sardiña, polo que podería parecer que o produto non vai a estar nas mellores condicións, pero desde a Cerga garantizan a súa calidade. A sardiña sempre é de calidade, a sardiña se colle aquí na ría, e a sardiña é calidade, sempre foi calidade a nosa sardiña, non é porque sea a nosa, pero é mellor sempre, non? Dixo eu. Segundo membros do cerco, a día de hoxe a sardiña é a principal especie que se atopa no mar, polo que non haberá problema nun principio para a súa captura.